que Valdeorras sen dúbida alguna pois o líder da lousa en Galicia e por esta razón pois a alcaldesa se ten preocupado de que este concello sexa o primeiro ou vai a ser o primeiro en ser declarado como concello mineiro na comunidade autónoma. Teñen solicitado efectivamente esa calificación que saben que acabamos de legislala entrou en vigor o 1 de xaneiro deste ano, que para aqueles concellos onde efectivamente se poda amosar que o sector mineiro ten un peso relevante dentro da economía da comarca, sen dúbida alguna que este é o caso nun concello onde ten máis de 2.000 empregos directos vinculados a esta industria da lousa e ademais onde estamos falando de 25 explotacións deste tipo. Co cal isto vai supor que tanto o Concello como todas as empresas que xeneran esta actividade van ter todas as convocatorias públicas ligadas á minería unha puntuación superior ás restantes empresas dos restantes concellos de acordo con que está legislado e por suposto tamén será concello prioritario á hora de facer calquera tipo de colaboración para o desenvolvemento mineiro. Continuamos traballando en algo que creemos que é fundamental para a minería en Galicia, que dar a seguridade desde o punto de vista laboral e da sustentabilidade ambiental das explotacións mineiras. Por eso o próximo mércores sairá unha orde de axudas que dá continuidade aos dos últimos anos, 2,3 millóns de euros para apoiar a todas as explotacións mineiras e tamén de aguas minerais en canto ás actividades tanto de sustentabilidade ambiental como de eficiencia enerxética tamén este ano como novidade e actuacións que melloren a seguridade e a saúde laboral dos traballadores. Bueno, e rematar dicindo que dentro do punto de vista de estrategia industrial que ten a Consellería e que ten o Goberno autónomo, clave absolutamente o aproveitamento dos recursos naturais con esa lei para augas que saben que é a lei de aproveitamento de recursos naturais de Galicia é clave a estrategia mineira. Estamos traballando xa no novo plan de desenvolvemento 25-27 continuando as liñas que se levan traballando nos últimos anos. Creemos que Galicia ten un potencial mineiro excepcional. Agora mesmo están 51 permisos de explotación en todas as provincias, saben que 10 están na provincia de Ourense, 2 en concreto na comarca de Gran Lugar, as explotacións ou os dereitos de explotación correspondentes e a finais deste ano imos lanzar outros permisos de investigación para continuar traballando, como digo, nun sector que por si mesmo dá emprego de calidade, pero ademais que é fundamental para o autoabastecemento da Unión Europea para o autoabastecemento de Galicia.